Martín Kodax afianza a súa aposta polo enoturismo cunha exitosa edición das Tardes do Atlántico. A iniciativa busca unir as novas xeracións da cociña galego viño nunha proposta gastronómica pegada ao territorio e que ten o Albariño como protagonista. A edición deste ano acaba de rematar, caracterizada pola volta á normalidade, como no resto de actividades enoturísticas e de lecer que organizaron a cooperativa ao longo deste verán. Ten sido un verán fantástico. Para nós era a volta á normalidade, foi ainda máis que normalidade, foi recuperar aqueles tempos de ledicia, ver que a xente tiña ganas de vir a Martín Kodax, de participar dos nosos eventos, participar dos concertos, participar das enoviaxes e, como non, tamén participar das Tardes do Atlántico cos cociñeiros. No marco das Tardes do Atlántico, pola terraza da adega desfilaron ao longo das últimas semanas ata 10 cociñeiros de diferentes zonas de Galicia, cociña de vanguarda con produtos tradicionais e de proximidade, propostas innovadoras que reinventan a nosa gastronomía, botando man tamén das cociñas do mundo. É unha fusión fantástica porque o que nos gusta a nós é traer a cociñeiros que aporten creatividade, que aporten un concepto diferente, que sexan un pouquiño arriesgados, que teñan como a nós pasión polo seu traballo e que fagan algo diferente como tentamos facer nós. Moncho Vargo e Javi Freijeiro, responsables dun restaurante na Coruña, foron os encargados de poñer o broche de ouro á edición deste 2022 das Tardes do Atlántico. Traemos algo de produto, bueno, que normalmente temos no restaurante, 3 pratos que agora mesmo temos en carta e que, bueno, son bastante emblemáticos e que nos gustan moito. Traemos unha navalla, traemos a nosa croqueta e traemos un pouquiño de bonito, que faremos un pequeno escabeche con ele. Coa súa proposta, os dous cociñeiros quixeron unir o norte e o sur de Galicia, quedando co mellor das rías altas e baixas. Ao final, do que se trata tamén é de representar e traer aquí a esta zona tan maravillosa tamén parte do noso produto e enseñar o que temos tamén na provincia da Coruña, sin comparar nin entrar en comparacións co que tedes aquí abaixo tampouco, pero bueno, nós evidentemente defendemos o noso territorio, estes eventos son fantásticos para tamén amosar o noso mar, a nosa horta e tamén a nosa visión da cociña, non? Que é o que se trata. Unha proposta atrevida que, como non, casa a perfección cos viños desta adega. Traemos 3 produtos de mar, tanto a navalla como a croqueta de centola como o bonito de Burela, son 3 platos mariñeiros que con esta zona vitivinícola tan espectacular e que está con esa tradición de maridaxe conxugada perfectamente entre salinidade, acidez, redondez da uva albariña, esperemos que sea un éxito. E o público, unha vez máis, respondeu á chamada das Tardes do Atlántico. As 10 xornadas que se organizaron este verán foron todo un éxito, colgando en todas elas o cartel de completo.